procuraremos que no futuro a Ribeira Sacra sexa, como digo, un referente mundial da paisaxe, un referente mundial dunha paisaxe cultural única e excepcional. Unhos orzamentos que involucran a 5 consellerías, que beneficiarán a un total de 25 concellos de Lugo e Ourense, polo que tamén é positivo para o desenvolvemento harmónico de Galicia. En total é unha área de 3.000 km², onde vivides, onde vivimos 60.000 habitantes. Este plan, con ese horizonte 2023, prevé melloras en 7 eidos. Patrimonio e paisaxe cultural, 9.700.000 euros. Ordenación do territorio, 600.000 euros. Conservación dos valores naturais e medioambientais, 5.300.000 euros. Desenvolvemento económico sustentable, algo máis de 16 millóns de euros. Xestión do turismo, máis de 1.300.000 euros. Educación, formación, 870.000 euros. E comunicación e participación, 250.000 euros. Con este plan, ábrese un horizonte de posibilidades que nos obriga a traballar duro para adaptar a nosa terra, desde un punto de vista dotacional, de comunicacións e turístico, a previsible demanda que xurdirá a partir desta declaración. Estamos diante dun plan que define unha estrategia común e compromete investimentos para acadar a correcta eficiente planificación de protección, conservación e promoción dun conxunto dun territorio. Sopalcos de uvas, ringleiras douradas, caldos de bravura, calzada. Porque o obxectivo non é facer isto un parque de atraccións. O obxectivo é que a xente poda vivir aquí e, ademais, que poda vivir nun patrimonio de cultura, de territorio e de conservación valorado mundialmente. Ribeira Sacra.